Ola, como están? O alcalde continúa ca súa ronda de contactos con diferentes entidades para xuntar forzas en defensa do Partido Xudicial de Santiago e hoxe tocoulle o turno á Cámara de Comercio. O seu presidente, Jesús Asorey, manifestou a Ángel Currás o seu apoio nos pasos que se vayan dando para garantir que a nova lei orgánica do Poder Xudicial non atente contra os intereses de Compostela. O rexedor reiterou que a próxima semana celebrarase unha xunta de voceiros para consensuar unha proposta ao respecto que será debatida no pleno da corporación. O presidente da Cámara de Comercio foi o último en participar na ronda de contactos que abriu o alcalde despois da aprobación polo Consello de Ministros do anteproxecto da Lei Orgánica do Poder Xudicial. Jesús Asorey manifestoulle ao rexedor o seu respaldo aos pasos que se vayan dando en defensa do Partido Xudicial de Santiago e que di estamos ante un asunto que lle vai afectar a todos os composteláns. Que os ciudadanos de Santiago e do ámbito de Santiago pois teñan que desplazarse moito máis lonxe e que iso é un custe económico e ademais é un custo de gestión, é dicir, é un peor servicio do que temos. Entonces creemos que iso que non ten sentido. Asorey explicou que pola súa conta a Cámara de Comercio xa lle ten enviado cada en súa carta ao conselleiro de Presidencia e ao ministro de Xustiza en defensa do Partido Xudicial de Santiago. Pola súa banda, o alcalde reiterou que Compostela ten que manter os seus 14 xulgados. Cando se fala de mantemento do Partido Xudicial, se o Partido Xudicial desaparece como tal, o que vai a xurdir é a decisión de tribunais provinciais de instancia. O que creo, e tamén o plantexamento que creo que sería acorde con Santiago, é que esos tribunais de instancia non teñan unha demarcación provincial, é dicir, que solamente este na Coruña, sino que teñan, lóxicamente, que afecten a Santiago de Compostela e, lóxicamente, a Ferrol tamén. Esa é a posición tamén da Xunta de Galicia. O alcalde prevé reunirse nos próximos días cos responsables do Club Financiero. A semana que ven celebrarase unha reunión da Xunta de Voceiros para consensuar a proposta que vai ser levada despois ao pleno. Na reunión desta mañá, o alcalde e Jesús Asorey aproveitaron para falar de outros asuntos de interese, como a marcha do aeroporto de Lavacolla. Ángel Currás amosoulle o presidente da Cámara de Comercio o seu optimismo, convencido de que a caída de pasaxeiros que ven sufrindo a terminal ten os seus días contados. Creo que la tendencia de caída de Lavacolla se termina y que las cifras del mes de abril que van a ser otras. Por tanto, confío en que la nueva temporada, las nuevas rutas domésticas y las nuevas rutas internacionales van a hacer nuevamente que el aeropuerto de Lavacolla sea el aeropuerto más importante en materia de tráfico de Galicia. Ademais, Currás e Jesús Asorey falaron da nova intermodal. O alcalde anunciou que a próxima semana vai se reunir co conselleiro de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras para falar da estación que dixo ten que ir dando xa os seus primeiros pasos. Con Agustín Hernández, o alcalde, tamén quere falar da EDAR para pedirlle que se asine o convenio para acometer as melloras necesarias na actual depuradora. Porque ahora sí creo que hay que dar ya pasos en el momento en que tengamos el eje atlántico ya a punto de finalizar. Y la primera parte que estaba prevista y que está pendiente de la firma del convenio, que se refiere sobre todo a andenes y vías, debemos de suscribir el convenio cuanto antes. La primera decisión al respecto, como saben, era suscribir o convenio de medidas paliativas na actual depuradora da Silvouta para correxir os verquidos. Por tanto, eu creo que eso que xa Aqua Norte e Aqua España tiña avanzado o proxecto, si o podemos asinar canto antes para que as medidas correctoras da contaminación do río Sar melloren próximamente. A Xunta de Goberno deulle hoxe o seu visto bo a 3 proxectos para a posta a punto doutras tantas rúas. O máis importante afectalle a avenida de Quiroga Palacios, onde se van investir preto de 650.000 euros. Ademais, actuarase na avenida de Vilagarcía e na rúa 25 de Xullo. Na reunión desta mañá, o Executivo tamén adxudicou o servizo de reparación dos parques infantís de Compostela. A avenida de Quiroga Palacios vai ser sometida a un intenso lavado de cara. A Xunta de Goberno aprobou hoxe o proxecto que está orzamentado en preto de 650.000 euros e ten un prazo de execución de 6 meses. A actuación suporá a eliminación dos alcorques que lle están a comer moito espazo ás beirarrúas.
Lo que se propone es que se eliminen los árboles de las aceras. Los árboles se van a poner en alcorques entre los aparcamientos de los coches, con lo cual la acera queda libre, expedita, ¿no?, para el paso. También había problemas pues, con roturas de losas, deficiencias dos pasos de peones y en las escaleras de bajada. Despois da remodelación, a rúa terá 48 prazas de aparcamento, 2 delas para persoas con mobilidade reducida. Aínda en materia de obras, a Xunta de Goberno aprobou o proxecto de remodelación da avenida de Vilagarcía, que custará case €500 millóns e terá un prazo de execución de 8 meses. Tamén recibiu o visto bo o proxecto de mellora do pavimento da rúa 25 de xullo, cun orzamento de algo máis de €280.000 e un prazo de execución de 3 meses. Doutra banda, o Executivo adxudicou hoxe o servizo de reparación dos parques infantís de Compostela, o que se van a destinar algo máis de €100.000. A concelleira María Pardo explicou que se actuará en 60 áreas de xogo que están en mal estado ou non cumpren as normativas de seguridade. Su revisión y puesta a punto, ¿no? Entonces se van a cambiar arenas en todos ellos, se va a pintar los elementos que estén en mal estado, se van a cambiar aquellos elementos que no cumplan la normativa, tanto si es elemento entero o solamente pues, son agarraderas, o etcétera, etcétera. Es decir, se va a revisar todos y cada uno de los parques de Santiago que se encuentran, que no cumplían, para que cumplan. A Xunta de Goberno tamén iniciou os trámites para recepcionar as obras da Rúa de San Pedro xa rematadas. Só queda pendente a instalación do mobiliario urbano, que se fará a partir do 10 de maio. Por último, o Executivo aprobou a modificación da ordenanza do Servizo de Transporte Colectivo para que no autobús poidan viaxar pequenos animais domésticos sempre que os seus donos os leven nas gaiolas oportunas. O texto tardará uns 4 meses en entrar en vigor porque ten que pasar polo Pleno, ser exposto ao público e regresar ao Pleno para a súa aprobación definitiva. E o PSOE vai estar vigilante para que se cumpra o contrato de mantemento dos parques e xardíns, dixo o voceiro socialista, que non as ten todas consigo despois de coñecer que as melloras ofertadas por CESPA equivalen ao 31% do total da adxudicación do servizo. Paco Reyes tamén lamenta a pouca celeridade do Goberno na adxudicación deste servizo, do que CESPA se leva ocupando 6 meses co seu contrato xa caducado. CESPA leva 6 meses ocupándose do mantemento dos parques e xardíns sen contrato en vigor e iso obrigará ao Concello a habilitar un novo recoñecemento extraxudicial de crédito para pagarlle á empresa. É a denuncia que hoxe facía o voceiro municipal do PSOE, que lamentou que o Goberno local non tivera a mesma presa para resolver o novo concurso que para vender as melloras que se introduciron no prego de condicións. En canto a iso, Paco Reyes tampouco as ten todas consigo. O edil recoñece a súa sorpresa porque CESPA vai a destinar o 30% do total da adxudicación a acometer esas melloras. Sorprende que as melloras supoñen casi o 31% do total da adxudicación para 4 anos de servizo. E, polo tanto, nos imos facer un seguimento serio do cumprimento deste contrato e que non queremos que estas melloras podan afectar a calidade e a prestación do servizo do que é precisamente o servizo básico dese contrato, que é o mantemento de parques e xardíns. Noutra orde de cousas, Paco Reyes presentou a moción que o PSOE levará ao próximo pleno para que o Concello inste ao Goberno do Estado a rebaixar o IBE dos servizos de perruquería. O imposto pasou do 8% ao 21% e iso estáse traducindo na perda de clientes e no peche de algúns establecementos. Ademais, nun contorno de crise económica, non soamente unha baixada de clientes e unha baixada de demanda de servizos por mor da propia crise, senón, ademais, un incremento importante que unha de dúas, ou as perruquerías ou trasladaron o prezo para os clientes, co que para os clientes aínda se ten convertido en máis gravoso acudir a estes servizos, ou ben, por outra banda, o que fixeron foi rebaixar o seu propio marxe de negocio, co que os beneficios aínda son menores. Segundo Paco Reyes, en Santiago existen máis de 150 perruquerías que facturan uns 22 millóns de euros anuais. O ano pasado pecharon 25. Este ano estímase que o poderían facer outras 12. Iso suporía a desaparición de máis de 60 postos de traballo. Polas declaracións de Paco Reyes sobre a adxudicación a CESPA, preguntamos á concelleira de Desenvolvemento Urbano Sostible. María Pardo di que serán os técnicos municipais os que estean atentos ao cumprimento do contrato e sinala que o que gaña a empresa é problema da empresa.
Al Concello lo que le interesa y a la mesa de contratación, en la cual, por cierto, había un representante del PSOE y otro representante del Bloque, lo que valoran son las mejores ofertas, las que más ofrezcan al Concello, y no tiene que estar el señor Paco Reyes, lo cual le agradezco que haga ese esfuerzo de estar en Santiago y no en Vigo vigilando el cumplimiento del contrato de CESPA, sino los técnicos municipales son los que van a estar muy atentos al cumplimiento de las mejoras y, por supuesto, del contrato de mantenimiento de zonas verdes, porque la primera interesada en que se cumpla soy yo, soy la responsable. Por certo, que a concelleira tamén quixo desvelar que o Valedor do Pobo arquivou a denuncia que presentara Paco Reyes por supostas irregularidades na designación de 3 xefaturas de servizo. O voceiro socialista formulará queixa porque María Pardo dera os nomes dos elixidos antes de que o procedimento estivera resolto. Pois ben, a Edi lamenta que Reyes non informe do resultado das súas denuncias cando lle son negativos. Cuando presenta el escrito se hace la foto, cuando se lo admiten al trámite se hace la foto, cuando se lo archivan el 10 de enero del 2014, el señor Paco Reyes está calladito. Al señor Paco Reyes se le da muy bien presentar recursos y presentar quejas y presentar todo tipo de escritos de denuncias, pero no se le da tan bien decir qué es lo que pasa finalmente con sus escritos. Máis dunha tonelada de alimentos foi o número que conseguiu recadar Correos na provincia da Coruña para doarlle ao Banco de Alimentos. A entrega dos produtos tivo lugar esta mañá na sede central de Correos en Santiago. Todas as oficinas de Correos de España participaron durante 5 días nunha campaña de recollida de alimentos, fundamentalmente conservas, legumes, aceite, pasta, arroz e alimentos infantís. En Galicia recolléronse 3 toneladas de comida, máis dunha tonelada só na provincia da Coruña. O presidente do Banco de Alimentos, José Pita, foi o encargado de recoller a mercadoría esta mañá na sede central de Correos en Santiago. O xefe de logística da entidade explicou que a campaña se fixo de forma moi sinxela, simplemente colgando un póster avisando da recollida nas oficinas de Correos. Francisco Noia amosouse moi satisfeito cos resultados e anuncia que intentarán continuar con esta labor social. La gente ya, yo creo que se va familiarizando con nosotros y sabe, analiza cada cosa que vamos haciendo en campañas, como fue, por ejemplo, en Navidad, que hicimos la recogida de juguetes de niños, que también lo hicimos por el mismo sistema, y los alimentos ya es la segunda que hacemos de recogida de alimentos. Intentaremos continuar en esta labor social, ¿no?, que es importante. Baixo o lema Dónaos con Correos, o equipo Correos Solidariedade da Coruña colaborou nas tarefas de clasificación e reconto de alimentos en varios puntos de recollida da provincia. Francisco Noia prevé que despois do verán se fagan máis iniciativas como esta para axudarlles os máis necesitados. En toda España conseguíronse recadar 24 toneladas de alimentos doados por empresas, particulares e empregados. O Centro Galego de Arte Contemporánea inaugura hoxe 4 exposicións, 4 mostras que foron presentadas esta mañá polo conselleiro de Cultura Jesús Vázquez. A máis importante está dedicada ao centenario do nacemento do arquitecto galego Alejandro de la Sota e naceu ca idea de ser unha exposición itinerante que viaxe despois por todo o mundo. Non é habitual que os museos lle dediquen espazo á arquitectura, pero o CEGAC vai facer unha excepción cunha mostra que se inaugura hoxe. 100 anos con Alejandro de la Sota é unha exposición que fai un percorrido pola vida e obra deste arquitecto que naceu en Pontevedra en 1913. Na presentación da mostra, o conselleiro de Cultura salientou a necesidade de reivindicar esta figura. Vemos en Alejandro de la Sota unha das figuras máis significativas da nosa proxección exterior. Un home que comprendeu enseguida as claves da nova arquitectura, aberto á exploración e capaz tamén de penetrar na potencia expresiva da sinxeleza. A mostra, que se poderá visitar ata o 15 de xuño, está organizada en colaboración ca Fundación ICO e a Fundación Alejandro de la Sota. A exposición reúne bosquexos, maquetas, fotografías e mesmo caricaturas do arquitecto. Ademais, fai fincapé nas súas 5 obras máis representativas. 5 obras que unas de la etapa primera, que es el pueblo de Esquivel, en Sevilla. Después están las 2 grandes obras maestras, que es el Colegio Maravillas y el Gobierno Civil de Tarragona. Y en la última, que es quizá la etapa como menos apreciada de Alejandro de la Sota, a partir de los 70, hemos escogido 2. Uno es la Casa Domínguez en Acaíra, que es una de las mejores casas que tiene, no construye muchas casas, y el otro sería el Correos de León.
Ademais desta, o CEGAC inaugura hoxe outras 3 exposicións. A primeira, baixo título Col, reúne obras de diversos artistas galegos, españois, portugueses e latinoamericanos que pertencen á colección do centro. A outra, chamada 27 Negros, é unha obra coral de 27 artistas. E a terceira mostra reúne fotografías de Paco Rocha baixo o epígrafe Naturalmente Humano. Botamos un ollo de seguida a nosa axenda cultural. Imos coñecer tamén as previsións do tempo para os vindeiros días. Danos conta delas Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia continuará mañá baixo unha débil influencia anticiclónica con ventos frouxos de dirección variable. Os ceos estarán pouco anubrados, aínda que pola noite teremos nubes de evolución en zonas altas do interior. As temperaturas manteránse sen cambios, salvo lixeiros descensos no norte de Lugo. No venres debilitaránse as altas presións, os ceos estarán pouco anubrados ou despexados, pero pola tarde registraránse algúns chubascos treboentos. As temperaturas seguirán sen cambios e os ventos serán frouxos de dirección variable. No sábado Galicia quedará definitivamente baixo influencia das baixas presións, así os ceos estarán anubrados con chuvias intermitentes. As temperaturas mínimas non cambiarán, pero as máximas baixarán de xeito notable. Os ventos serán frouxos de dirección variable. Mañá en Santiago teremos ceos con alternancia de nubes e claros pola mañá e despexados pola tarde. Os ventos serán frouxos do nordés pola mañá e do norte pola tarde, e as temperaturas manteránse sen cambios significativos. No venres amenceremos con ceos despexados, pero pouco a pouco irán aparecendo nubes ata deixar algúns chubascos pola noite. Os ventos serán frouxos de dirección variable e as temperaturas seguirán sen cambios. A máxima será de 24 graus e a mínima quedará en 12. Para o sábado agárdanse ceos anubrados con chubascos pola mañá, os ventos serán frouxos do suroeste, a temperatura mínima seguirá nos 12 graus, pero a máxima baixará ata os 15. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron as novas doxe, non se movan, que regresamos de contado co preguntoiro.